Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a Galicia Opina. En las últimas semanas el Parlamento de Galicia, allí donde está representada la voluntad ciudadana, se ha convertido en un lugar de enfrentamiento y descalificación, más que en un espacio de debate y de búsqueda de soluciones a los problemas de los ciudadanos. Estamos en el inicio de la legislatura y nos preguntamos si ese tono será el que domine la Cámara durante lo que queda de legislatura. Se lo preguntaremos a nuestro invitado de hoy, al portavoz del Grupo Popular en el Parlamento de Galicia, don Pedro Puy. Muy buenas noches. Hola, bienvenido. Buenas noches. Muy bien. También comparten esta mesa con nosotros 4 profesionales del mundo del periodismo y de la comunicación. En primer lugar está al lado del señor Puy, nuestro colaborador habitual, el comentarista y periodista Luis Villamor. ¿Qué tal, Luis? ¿Cómo estás? Hola, buenas noches. En el otro extremo de la mesa, Miguel Ángel Rodríguez, periodista, experto en comunicación. ¿Qué tal, Miguel Ángel? Buenas noches. A su lado, por primera vez en este programa, le damos la bienvenida, Martín Fernández. ¿Qué tal? Periodista también, colega. ¿Qué tal estás? Y bienvenido, por supuesto. Muchas gracias. Y finalmente, colaboradora ya habitual de este programa, la periodista Ana Peón. Ana, hola, ¿cómo buenas estás? noches. Buenas noches. Señor Puy, todos tenemos en la retina todavía, porque es relativamente reciente, la imagen de la bronca en el Parlamento de Galicia, protagonizado por José Manuel Beiras hace una semana o 10 días más o menos. Llevamos solo 7 meses de legislatura, o sea que queda bastante tiempo todavía, 3 años y medio, si todo va bien. Si ahora el tono es ese, ¿cuál será el tono dentro de unos meses o dentro de un año o 2? Eso non o sabemos, porque ademais ese ton que enfixa o nivel é a oposición. O que si é certo é que un ten a impresión de que, como pasa nos partidos de fútbol, nos cun equipo sae mordendo e apretando moito, que despois, conforme avanza o partido, pois se desinfla un tanto, non? A impresión de que podería ocurrir iso. Eu, de entrada, o que penso é que o que é máis sinalado é que hai unha parte da oposición que está composta por 3 grupos. Hai unha que é a principal partido da oposición, que é o Partido Socialista, que está nesa estrategia. Eu creo que non é previsible que aguante así toda a legislatura. Pero bueno, aí estamos, si siguen así. Bien, dentro de 2 semanas hay una nueva sesión. ¿Usted cree que se va a calmar la cosa? Nunca se sabe, pero vamos, en principio... La imagen que se está transmitiendo no es buena en todo caso, ¿no? Eu creo que non. O que pasa é que eu creo que tamén a xente sabe distinguir quen é o que vai ao Parlamento con argumentos ou con iniciativas e quen vai con descualificacións. Quen é o que respeta cando fala o adversario e quen é o que interrompe, non? Eso eu creo que non se debe tampouco generalizar. E desde logo eu, pola percepción que teño da xente que pola rúa pois me comenta estas cousas, pois non son manifestacións de vaya espectáculo que dades no Parlamento, sino que vaya espectáculo que dan algúns no Parlamento que non se pode consentir. Más allá de la anécdota o de la casuística y de la descalificación, que efectivamente no hay que darle tal vez tanta importancia, de todas maneras se está hablando a nivel nacional de un posible pacto nacional contra el desempleo. Haciendo una traslación aquí a Galicia, ¿cree que con este espíritu, con este ambiente que se vive entre Partido Popular y el resto de la oposición, hai posibilidad de llegar a acuerdos? No, eu creo que nestes momentos é evidente que non. De feito, distintas cuestións que na pasada legislatura, pois houve certo grau de acordo, de consenso nesta legislatura, nin se teñen plantexado, porque o que se nos di é que non é o momento de chegar a acordos, polo tanto, a curto prazo non. O que si é certo é que, por exemplo, o Partido Socialista está nun proceso de selección dun novo secretario xeral. É verdade que iso pois tamén exacerba un pouco os ánimos de quenes participan nese proceso e que cando remate, pois, se hai unha dirección con tempo por diante, pois tamén pode abordar estes asuntos de outra maneira.
pero certamente tendo en conta que é o comportamento parlamentario, que o apoio a propostas, a búsqueda de transaccións cando hai unha proposición non de lei, etc., esa é mínima e, polo tanto, se non se chegan a acordos, digamos, sobre cuestións menores, das que na legislatura pasada pois, se chegaba máis da metade das ocasións que había un debate no Parlamento, pois eu creo que é moito máis difícil chegar a acordos xa do nivel do que estamos a falar. Usted es, de alguna manera, el artífice, si puedo utilizar esa expresión, de la reforma de la ley electoral, que supondrá, entre otras cosas, una reducción del número de diputados, pasaríamos de 75 a 61, si no estoy equivocada. Ese es un compromiso electoral del Partido Popular, de la última campaña, pero la oposición en este momento le reprocha estar utilizando esto como una especie de cortina de humo para tapar el caso Dorado. ¿Usted qué tiene que responderle a Bueno, primeiro, isto é unha proposta que fai o Grupo Popular, eu a comento porque son o seu portavoz, non son o artífice dela. Sí que é certo que na legislatura pasada o Grupo Parlamentario Popular introduxo este debate. Por que? Pois basicamente porque nunha legislatura na que se reduciu a administración pública de forma notable, tanto no que foi o peche ou transformación de moitos entes instrumentais da administración autonómica, como que foi a labor de reducción, por exemplo, do número de consellerías, non? Pois que pasou dun número de 13 a 8. Cando se lle exixe a propia administración desde o Parlamento a través dos orzamentos e das normas un esforzo por simplificar e reducir o que é o aparello administrativo e, consiguientemente, o custo, pois parecía razoable tamén plantexalo no ámbito da institución que está marcando ese ritmo de reducción á administración. O Estatuto de Autonomía fala de que os galegos teñen un Parlamento que os representa xeitadamente cando están entre 60 e 80 diputados, e o plantexamento que se fixo na pasada legislatura era aproximalo aos 60, porque agora estamos en 75, que é o rango alto. Daquelas a oposición rexeitou entrar no debate, entre outras cousas se nos dixo que iso non era un mandato electoral, que era algo que, que se plantexara sobre a marcha conforme evolucionara a legislatura, e o Partido Popular o que fixo foi leválo no programa electoral, esta proposta 61, e conseguintemente nós imos darlle cumprimento presentando novamente aberto a debate, a propostas de emenda. ¿Usted cree que algún partido va a apoyarlo? Pois nunca se sabe, tal como están as cousas non o vexo sinxelo. O que si é certo é que, por exemplo, o Partido Socialista ten presentado unha proposta de reducción moi significativa dunha Cámara de Representación que é o Senado, e que, pois en principio tampouco debería de obxetar que se reducise o Parlamento de Galicia dentro das marxes que marca o Estatuto, e ademais con un engadido, non? Que en contra do que se está a dicir, se un aplica o reparto de escanos de todas as eleccións autonómicas cara atrás, non? As últimas 6 ou 7 eleccións autonómicas reparte en vez de 75, 61 escanos, a presencia dos grupos políticos sería basicamente a mesma, non habería ningún que quedar excluído, sino que a reducción no membro de diputados sería basicamente homoxénea en todos os grupos, polo tanto tampouco é que afecte a pluralidade da Cámara esta reducción. Esta misma mañana hemos conocido los datos de una encuesta del diario El País para Madrid. El Partido Popular acusa un importante retroceso, también los datos para el PSOE son bastante malos. Haciendo una extrapolación virtual a Galicia, ¿les preocupan estos datos, estos resultados para el Partido Popular? A min o que me preocupa, cando transcurriron apenas 6 meses dunhas eleccións, é o estado de ánimo da opinión pública e non tanto a traslación electoral dese estado de ánimo, non? Por varios motivos. O primeiro é porque as políticas se desenvolven ao longo dun tempo e a xente o que avalía cando vota é o conxunto do que se fixo ao longo dun tempo, non o que se fai ao inicio do mandato, non? En segundo lugar, porque mesmo os que elaboran enquisas saben que a xente, se se lle pregunta por unha cuestión que non é algo que se vai a producir inminentemente, pois tampouco ten unha opinión excesivamente conformada e sedimentada. Se non hai eleccións, a xente non está pensando a quen vou votar, porque non se lle pregunta a quen vai a votar normalmente, non? En terceiro lugar, o que si é evidente, para iso non só estas enquisas, sino tamén as de estado de ánimo, as do CIS, etc., o que é evidente é que estamos atravesando a peor crise que sufriu a democracia española, é a peor crise económica que temos desde a Guerra Civil, e probablemente o impacto económico en perda de nivel adquisitivo, etc., sexa mesmo superior en termos comparativos aos que houve en España despois da Guerra Civil, o cal é xa moito dicir.
É normal que a xente este descontenta en xeral co funcionamento dunhas institucións políticas que se supone que teñen que darlle a resposta a estes problemas, solucionalos e conseguir que se invirta este ciclo de recesión, un ciclo pois, de crecemento, de creación de emprego e de incremento da riqueza e non de empobrecemento. Non? Por lo tanto, é normal que haxa un descontento cos partidos políticos, especialmente cos mayoritarios. É normal que isto pois, haxa que telo en conta, pero bueno, eu a traslación electoral a tanto tempo dunhas eleccións, pois sempre digo que hai que ser prudentes e esperar a que as eleccións estean máis próximas e mesmo os programas desenvolvidos ao longo da legislatura pois xa teñan producido efectos. Bueno, las municipales son próximas, e é tamén unha muestra importante, non? E aí se avaliará o que fixeron os alcaldes e o que fixeron as corporacións municipais nunhas circunstancias especialmente complexas tamén para eles, non? Sin duda. Usted hablaba de esa crisis única desde la guerra civil que se está llevando por delante a muchas empresas. En Galicia se está poniendo en jaque a empresas potentes, como es el caso de Pescanova. Con los últimos antecedentes que tenemos encima de la mesa, ¿usted cree todavía en la viabilidad de Pescanova? Vamos a ver, en Pescanova nestes momentos está nun proceso judicial, nun proceso de concurso. O que si intuímos desde fora e con todas as limitacións que podemos ter, porque mesmo a información estes días pois varía, non? Dun día para outro, o que si parece que é certo é que a empresa en sí mesma é viable, non só é viable, sino que perfectamente é unha empresa líder no seu sector. Viable, pero con casi 6.000 millones de deuda, non? Con 3.000 e pico de momento. 3.000 reconocidos, non? Sí, pero non, esos son os que parece, tampouco... Casi 4.000 reconocidos, non? Non chega a 3.500, se mal non recordo, no peor dos casos, polo que se ve na prensa, porque insisto que isto está nun proceso judicial. O que si é certo é que o que parece desde fora é que é unha empresa que tivo problemas de xestión da súa débeda, que, polo tanto, nun momento no que todas as empresas teñen problema para refinanciar as súas débedas, foi o que fixo que pois atravesara por un problema que o que leva a petición do concurso. Nese contexto, eu creo que o que habería que facer, e aí están os administradores concursales, e, ademais de analizar esa viabilidade, pois ver como pretendían as entidades financieras se é posible renegociar os prazos de devolución desa débeda que ten a compañía, porque polo demais sí que é certo, e tamén figura, e ninguén o nega, figura nos papéis que é unha empresa que dá beneficios, que ten un negocio que é viable, porque foi sempre e siga a ser unha empresa líder no seu sector, entre outras cousas porque apostou moito pola innovación de produtos, de comercialización. Abrimos, si le parece, un turno de pregunta a mis colegas. Luis, ¿quieres comenzar tú? Sí, un par de cuestións, señor Puy. No tema da puntual puñada de beiras ante o escano do señor Feijóo, a mí dá a sensación de que hai, digamos que é unha actitude imprevisible pero un tanto amortizada. Quere dicirse, do meu punto de vista, hai un guión anunciado, hai unha estrategia, digamos, de AGE para, en alguna medida, suscitar o tipo de debate, por decirlo de alguma maneira, que se pretende levar a cabo no resto da legislatura, non? E hai, en ese sentido, unha retroalimentación, que lle ven ao PP e lle ven a AGE. É dicir, creo que os votantes do PP poden estar moi encantados, e vostede decía que pola rúa lle comentaba a xente, efectivamente, que era reprobable o comportamento do señor Beiras, pero ao mesmo tempo, seguramente, entre xente de AGE, e mesmo, seguramente, outra xente, pois considerarán incluso que pode ser hasta unha metáfora do malestar cidadán que hai pola crise, etc. Quería preguntarlle se non cree, efectivamente, que hai ese mecanismo de retroalimentación e que isto estaba realmente no guión, non? Que non é tampouco par tanto, non? Despois de todo na Cámara dos Comuns, pois, viron cousas moito máis, se se quere, sorprendentes. Vamos a ver, primeiro, eu, se me permite decirlo así con todo afecto, eu, con dificultade, podo facerme responsable de todo o que fan ou din os diputados do meu grupo, que é o mayoritario que está composto por 41 persoas. Comprenderá que non me vou a facer responsable nin a decir que eu participei na construcción do guión do que fai o señor Beiras, non? É dicir, o que fai o señor Beiras é responsabilidade basicamente do señor Beiras. Eu o que si podo concordar con vostede é que é certo que o señor Beiras ten unha capacidade de capitalizar mediáticamente un debate no que non participaba. É dicir, nese debate están os portavoces e o portavoz de AGE para o turno de preguntas ao presidente
e a portavoz adxunta, Yolanda Díaz, que é representante de Izquierda Unida no grupo AGE, non? Bueno, pois el ten esa capacidade, pero evidentemente o que faga o señor Beiras e a súa capacidade de eclipsar ao resto da oposición, incluída a súa propia portavoz nese turno de preguntas ao presidente, non é responsabilidade do Partido Popular. Dito isto, eu entendo que a curto prazo, cando hai un comportamento que é basicamente rexeitado pola inmensa maioría da poboación, que entende que no Parlamento o que hai que facer é debatir, falar, hai que facelo con firmeza e desde as conviccións, pero non interrumpir ademais con encaramentos, non, ou dando golpes na mesa. Eu entendo que iso pode algunha xente entender que nos beneficia, pero eu creo que máis alá diso sí que é certo que este tipo de comportamentos en xeral, aínda que a quen máis perxudican e a quen os realiza, quen os materializa, é certo que en liñas xerais na actual situación non favorecen a consideración que poda ter moita xente do funcionamento do Parlamento e da clase política, non? Por iso tamén creo que son comportamentos que, se non se autocontrolan, pois terán que ser controlados polos propios medios parlamentarios ao uso, non? No Parlamento británico se fan moitas cousas, pero é moi difícil, eu desde logo non me acordo de ninguna vez que sucedese algo parecido, que estando en uso da palabra o presidente do goberno nun turno de preguntas, no Parlamento inglés é o question time, que é un dos momentos álxidos dos debates parlamentarios. O da raya tamén, que non se pode traspasar. Un deputado doutro grupo distinto do que está debatindo interrumpise ao presidente, ao Prime Minister, non? E menos aínda dando un golpe na mesa, non? Por lo tanto, este é un comportamento que excede o que pode entenderse que entra dentro dos hábitos parlamentarios, que inclúen moitas veces algún tipo de protesta porque non lle gusta a un ou non lle agrada ou lle parece mal o que diga outro diputado, non? A segunda cuestión, só por rematar, simplemente breve, que opinión lle merece o feito de que, bueno, moitas empresas galegas están deixando de serlo, quero dicir que hai unha recapitalización, pero por capital foráneo, non? É dicir, isto, aparte de que pode xerar en algunha ocasión, como pode ser si se concreta o tema de Pemex, tamén, digamos, leva, digamos, a Comunidade Autónoma a perder capacidade de influencia económica e financeira, mesmo no caso das caixas, non? Que opinión lle merece? Bueno, por separar temas, eu en liñas xerais o que creo que é importante, desde o punto de vista do emprego, desde o punto de vista da actividade, e desde o punto de vista das empresas que traballan ao redor das grandes empresas, como poden ser os asteleiros ou como pode ser Citroën, o que importa é que estas empresas estean en Galicia, non? Temos que acostumarnos porque esta é a tónica xeral da globalización, do mesmo xeito que non nos parece mal e presumimos de que Pescanova teña participacións en empresas argentinas, de Namibia, de medio mundo, non nos debe parecer mal que outras empresas veñan a Galicia e participen no capital de empresas galegas que traballan en Galicia, que xeran emprego en Galicia, que a única alternativa probablemente sexa o peche, que ademais esas empresas arrastran a moitas outras do sector auxiliar, como é o caso do naval, que ten moito peso, por exemplo, en todo o que é a comarca de Vigo, non? Por lo tanto, eu creo que isto é un dato positivo, é un dato de adaptación aos novos tempos e tamén, digamos, a capacidade ao futuro, a capacidade de medrar no futuro e a capacidade dun país se mide pola capacidade de atraer investimentos, non? Por tanto, eu creo que este dato é positivo, a mí non me parece en absoluto negativo, creo que é un magnífico dato para Galicia. Evidentemente, o tema das caixas é distinto, estamos a falar de entidades financeiras, reconvertidas nun banco cunha historia distinta, derivada tamén de decisións de rango normativo europeas e españolas que alteraron o mapa financiero español completo, completamente. Pero en liñas xerais, a pregunta que me fai de se creo que é bon ou malo que en Galicia veña capital estranxeiro a apoiar empresas que se van a quedar en Galicia, que van a garantir mercados futuros e que van, polo tanto, a manter o emprego non só desa empresa, sino das empresas dos sectores auxiliares, a mí me parece un dato moi positivo. E a pena é que non haxa máis empresas como Pemex que veñen aquí e non só dean capital, sino que garanten traballo para o futuro, porque a operación para Pemex... hubiese cerrado se non hubiese venido Pemex? Vamos a ver, non o sei, porque é unha empresa privada, non? Pero o que sí é certo é que Barreras... Foi pública, empresa privada, pero foi pública. Digo que foi pública como Pemex. Barreras, o que sabemos é que non tiña contratos que lle garantisen traballo a curto prazo, e sabemos tamén que mesmo tivo problemas para constituir un aval unha vez que o presidente da Xunta lle conseguiu un bo contrato, que é o do flotel para Pemex, non? Por lo tanto, é certo
que as empresas do naval teñen futuro, e hai moitas na Ría de Vigo, privadas, que teñen carga de traballo e que teñen os mercados abertos, están facendo operacións nos mercados internacionais, mesmo sin tax list, pero tamén é certo que outras tiñan máis dificultade para atopar clientes, para atopar traballo, non? E o que é certo tamén é que Barreras, neste caso, se había algunha dúbida, non, sobre cal iba a ser o seu futuro, está resolta, porque unha vez que entra Pemex, e tendo en conta a demanda de buques que ten Pemex para os próximos anos, non? Buques de todo tipo, desde pequenas patrulleiras, a flotéis, a petroleiros, etc. Bueno, pois é evidente que están facendo unha operación que boa para Barreras, para os seus traballadores, para a comarca de Vigo e para toda Galicia. Moi bien. Miguel Ángel, adelante. Sí, eu quería preguntarlle polo que se supón que nestes momentos son as maiores preocupacións dos cidadáns, alo menos segundo non lo di o CIS, non? Mais ou menos por este orden son a situación económica e o emprego, íntimamente ligadas as dúas, e a situación política e a situación das administracións. Nesta segunda parte, a Xunta de Galicia presume, digamos, de ir á vanguarda de cambios e incluso de axustes que, bueno, deron en certo sentido un vuelco, non? O sistema de funcionamento que viña sendo habitual na administración pola dimensión e polas funcións tamén. Eu quería preguntarlle, tanto neste apartado como no apartado do emprego e no apartado tamén da situación económica, cales son as novedades, tanto legislativas ou de goberno, que nos vai a deparar esta legislatura? Hai unha evidente que é a reforma da composición parlamentaria, non, que está impulsando, pero vai haber máis axuste na administración, por un lado, sí. E logo, en materia de emprego, máis alá do mantra que repite o Partido Popular da innovación e da axuda á internacionalización, haberá algunha novidade, ben legislativa ou ben de accións de goberno? Refírese vostede a emprego en xeral, non emprego público, non? Emprego en xeral, sí. Sí, bueno, vamos a ver, nós, efectivamente, no que se refire ao ámbito da administración, aprobamos algunha norma relevante na pasada legislatura. Ademais dos axustes presupuestarios, introducimos unha lei que é a Lei de Funcionamento e de Organización da Administración Institucional, a LOFASGA. Nela se regulan pois moitas cousas, desde o salario dos directivos destas empresas públicas que non poden superar o que ten o presidente da Xunta, o cal pois implicou un aforro importante, cando se poden e que forma pode ter unha institución de administración paralela, que ten que estar moi justificada, etc. Eso foi acompañado dun plan de reducción da administración institucional que está avanzando e que agora entra nunha fase nova que, bueno, pues que vai a reducir a mitade prácticamente o número de organismos da administración institucional, non? Bueno, isto era ademais algo que pedía o Consello de Contas desde hai tempo, creo que é unha boa decisión. Eu creo que no ámbito do gasto público o máis importante que lle queda agora á administración é avanzar no ámbito da Lei de Réxime Orzamentario. Nós na legislatura pasada tamén aprobamos unha lei importante que foi a Lei de Estabilidade Orzamentaria, que impide que o crecemento do gasto público en tempos de bonanza provoque situacións como a que estamos agora a vivir, que temos compromisos de gasto tan elevados que non somos capaces de pagar e hai que endebedarse, non nos prestan todo isto, non? E agora toca pois axustar o control do gasto cunha reforma da Lei de Réxime Orzamentario que, sobre todo, introduza o control por resultados do gasto público e do gasto en subvencións, fundamentalmente, non? Isto é importante. No ámbito do emprego público, é evidente que dentro das limitadas capacidades que ten unha administración autonómica, a galega calquera outra, con relación ao que é unha recesión do conxunto da economía española acompañada dun problema de crise de funcionamento das institucións europeas, se están a facer cousas, tanto na práctica como que falábamos hai un momento, de buscar mercados, como de buscar operacións importantes para manter o emprego, como é o caso de Pemex, como tamén no que no ámbito fiscal estamos introducindo moitas deduccións selectivas nos tributos autonómicos para favorecer o emprendemento, para favorecer, por exemplo, a continuidade de empresas no caso de que haxa unha sucesión hereditaria, etc. E agora vai entrar na Cámara unha lei de emprendedores que precisamente o que trata é de fomentar
que a xente nova, bueno, pois que normalmente, por cuestións mesmo, se un quere culturais, tendía a buscar emprego no sector público, pois repense e teña posibilidades de facer negocios, facer empresas pequenas que lle xeneren o seu propio posto de traballo, non? Por tanto, hai un conxunto de actuacións importantes e, por facer un resumo no ámbito da administración pública, eu creo que a Lei de Réxime Orzamentario e no ámbito da creación de emprego, pois todas as medidas que acompañan a Lei de Emprendimento eu creo que son relevantes para a medio e corto prazo pois intentar crear emprego. Solamente un matiz respecto do que comentaba antes o compañeiro Luís. No caso de Beiras, no que pasou fai moi poucos días no Parlamento, bastaba con mostrar unha tarxeta amarilla ao diputado Beiras ou era necesario mostrar unha tarxeta vermella? Vamos a ver, esta é unha pregunta futboleira, non? Como sabemos, é difícil que todo o mundo este sempre de acordo co árbitro, pero non tanto que a xente este de acordo co que o árbitro en liñas xerais o fai ben ou o fai mal. Entón, eu quero facer as dúas aclaracións. Eu creo que a presidencia da Cámara nestes debates ten no complicado. Eu creo que probablemente a legislatura máis complicada desde todos os puntos de vista, no que é a xestión e dirección dos debates, e creo que en liñas xerais todos estamos de acordo. Eu creo que incluso tamén os partidos da oposición que a presidencia o está a facer ben, non? Dito isto, sí que é verdade que a veces hai algunha xogada na que, bueno, pois o árbitro non percibe ou tal, en vez de enseñar a tarxeta amarilla, enseña a roxa ou viceversa, non? Eu entendo que o regulamento claramente di que cando un diputado interrumpe a outro que está no uso da palabra, debe ser chamado a orde. Evidentemente, se esa persistencia, se se persiste nesa actitude, pois hai, no caso do Parlamento son 3 tarxetas, non 2, hai a amarela, naranxa e roxa, non? Pero, bueno, o caso é que houve un incidente que non se pode consentir. Eu insisto que creo que non é equiparable a ningún dos outros que se produxo no Parlamento de Galicia. Eu, por exemplo, se lembraba un co mesmo protagonista é o presidente Fraga. Bueno, aquelo non fora igual. Estaba falando Beiras e cando baixou do escano... Era su zapato en su escaño, baixou e falou. Bueno, interrupcións desde o escano hai moitas. Interrumpir ao presidente cando está facendo uso da palabra... Eso era con moita frecuencia fan polo artigo 9. Recordo un diputado en concreto que, aínda que non fose directamente aludido polo artigo 9, sempre pedía ou retrucaba normalmente se lle concedía a palabra polo artigo 9. O artigo 9 o de petición de información ao goberno é un artigo moi seguro. Usted de todas maneiras le hubiese expulsado, sí ou non? Non o sei, eu non son, é dicir, eu neste partido estaba de xogador, non estaba de árbitro. E por iso, en todo caso, que se me xuzgue polo partido que xoguei e non por como o arbitrei, porque insisto que non estaba eu ali para arbitralo. Eu insisto, eu creo que a presidenta da Cámara está levando os debates moi ben, houbo debates moi complicados, capaz, bueno, pois é unha labor que non só se traduce en accións no propio pleno, senón que ten moito que ver tamén co que ela fai pois ao longo do traballo parlamentario de toda a semana. Bueno, efectivamente, é verdade que isto foi unha situación nova, inaudita, e que, bueno, o señor Beiras ao final foi chamado a orde e que, como decíamos hai un momento, pois os árbitros de fútbol pois sempre pode cuestionar se roxa directa, amarilla, advertencia, etcétera, non? Eu creo que non é xusto tampouco xuzgar a presidencia da Cámara por unha xogada concreta cando todos, insisto, estamos de acordo que está a facer unha labor moi boa nunha situación moi complexa. Bien, Martín, adelante. No, eu insistía neste asunto, pero non quero convertir isto nunha cousa monotemática, porque é moi gratificante conocer de que non hai un diputado que teña bula, cousa que moitos pensaban que sí, pero, vamos, parece que non, esperemos que non haxa bula para ninguén, non? Entón, así que, por non monopolizar este asunto, eu queria preguntar por dúas cousas moi concretas. Unha, o novo marche de maniobra que pode ter o goberno galego coa reducción das exigencias do déficit, que pasa do 0,7 ao 1,2, iso que lle vai implicar de novo marxe de maniobra do goberno, e a segunda é cal é a súa postura personal, a súa visión personal ante a reforma local. Sí, bueno, son dúas cuestións complicadas e difíciles de contestar en breve, non? Vamos a ver, a primeira que vostede me facía era... O novo marxe de maniobra do goberno galego ante a reducción das exigencias. O tema do déficit. Bueno, primeiro, sabemos que para toda España hai unha relaxación do conxunto do déficit.
pero ainda non sabemos cal vai a ser a distribución exacta entre as distintas comunidades autónomas, porque é un tema que está aberto a debate. Eu creo que con independencia dos obxectivos de déficit e a súa relaxación, non debemos nunca de perder de vista dúas cousas. A primeira é que se mantemos os mesmos ingresos que están nos orzamentos, iso implica endebedarse máis. Hai que plantexar, e de feito a oposición o ten dito algunha vez, hai que plantexarse se as marxes de endebedamento, polo tanto a carga financeira cara ao futuro, debe de seguir incrementándose, non? Pero a segunda cuestión é que probablemente, de acordo co novo marco económico, eses ingresos que están nos orzamentos, pois hai que ver se somos capaces de conseguilos. É dicir, se cae a actividade económica, é posible, non digo que vai a ocurrir, pero hai unha probabilidade de que non teñamos os ingresos que se pregan nos orzamentos, co cal, se queremos manter a mesma cantidade de gasto, é evidente que hai que xogar con esa marxe de déficit, non? Por lo tanto, eu sería prudente. Primeiro, vamos a esperar exactamente cal é o reparto entre comunidades autónomas do obxectivo de déficit, e segundo, vamos a ver como evolucionan os propios orzamentos de ingresos, porque o mellor nos atopamos coa conclusión de que simplemente mantendo o gasto que está nos orzamentos xa hai que recurrir a parte da nova marxe de déficit que se lle concede ás comunidades autónomas. Con respecto á administración local, bueno, é evidente que isto é algo que hai que falar, isto é cuestión dun gran pacto, eu diría, de ser posible, nacional, pero mesmo podría ser froito polo ámbito competencial que temos dun pacto a nivel de Galicia, non? Eu o que creo é que estamos todos de acordo no punto de partida é que temos unha administración local de hai un século, isto é a administración local de finais do 19, tanto no que é a estructura, como basicamente o que son as competencias, e desgraciadamente tamén casi no que é o financiamento, non? Evidentemente con melloras, non? Pero temos unha administración do século XIX e uns problemas e unhas demandas do século XXI. Isto a sociedade ten que reflexionar e hai que acometer unha reforma da administración local. Isto creo que está fora de toda dúbida. O resto dos países do noso entorno fixeron, non? Reduciron por 10 o número de entes locais ao longo do tempo, desde os anos 70 do século pasado, e aquí pois non somos capaces de abordar a situación, porque novamente pois hai enfrentamentos posicionamentos moi distintos, non? É dicir, hai quen defende unha fusión, comarcalización dos actuales concellos, a desaparición das diputacións, hai quen entende que hai que manter a actual estrutura institucional pero modificar o ámbito de competencias e incentivar máis a colaboración. En todo caso, este sí que creo que unha destas cuestións que é sorprendente que non sexamos capaces de poñernos de acordo en algúns puntos básicos da reforma, pensando nos servizos públicos que reciben os cidadáns e que coa actual organización do século XIX non se poden atender servicios do século XXI, non? Ana, adelante. Sí, buenas noches, señor Puy. El Partido Socialista en Galicia lleva 5 años buscando un líder. En lo que parece una maniobra de dilación, pusieron sobre la mesa un proceso que ellos llamaban de primarias. Después de unas semanas de tira y afloja, parece que lo último es que el PSOE nacional está dispuesto a que se celebren unas primarias y pretende obligar por ley a todos los partidos a que hagan primarias. Esta pregunta se la hago como miembro del comité de dirección del PP de Galicia. ¿Usted cree que todos los partidos deberían celebrar primarias? Y una segunda parte también, en este debate en el seno del PSOE hay varios nombres de candidatos sobre la mesa. Gómez Besteiro, el presidente de la Diputación de Lugo, aspira a ser secretario general. Parece que Pachi Vázquez es probable que también se presente. Estaría también Iván Puente, estaría Fran Camaño, Manuel Vázquez, el alcalde de Ailla. ¿Cuál es su candidato preferido? Eu non teño ningún candidato preferido, pero si teño, creo que certo dereito, como calquera cidadán de Galicia, a pedir que haxe un líder no Partido Socialista Obreiro, porque é verdade, polo menos eu creo que unha das institucións básicas dun sistema democrático son os partidos políticos, non? Está así na Constitución, no título preliminar, nada menos, e creo que os partidos políticos e quenes están nos partidos políticos teñen a obriga de que os partidos estean ao servizo da función constitucional que teñen, que dar canle a ideas, propostas de mellora da legislación, etcétera, non?
e non ensimismados nun permanente debate interno que xa vai máis alá das persoas e afecta mesmo ás normas e como se aplican, non? Eu creo que un partido político este en permanente proceso de determinación de quen é o seu líder, que era, como vostede comenzaba a pregunta, é malo para o conxunto do sistema. Eu creo que é bon que lle pidamos non aos partidos en xeral, pero neste caso a quen leva efectivamente un tempo longo pois con procesos electorais permanentes, pois que fixe xa un liderato e que pois ese liderato se exerza, entre outras cousas, con capacidade de interlocución, neste caso co grupo mayoritario, non? O tema das primarias, eu creo que evidentemente os partidos políticos, como di tamén a Constitución, teñen que ter un mecanismo de elección dos seus líderes democrático. Agora, que sexa por un sistema de primarias con un voto directo, ou que sexa con un sistema de primarias tipo americano, que é un voto indirecto, non, con representantes que elixen a un candidato, ou que sexa pois por modelos de congreso en donde se elixen uns representantes que a súa vez elixen un candidato, creo que é unha cuestión que precisamente por respeto democrático cada forza política debe de decidir na súa propia casa, non? Non me parece moi razoable que un modelo que ademais no propio Partido Socialista non ten dado especiales resultados positivos desde o punto de vista da estabilidade dunha organización política. E lembremos as primeiras primarias que houbo, non? Que elexiron a un candidato que pouco tempo dimitiu para que ocupase o posto quen era o candidato que iba a sair no Congreso. Bueno, eu creo que eso non é un plantexamento serio. Exixir democracia nos partidos, sí. Eu engado exixir responsabilidade porque os partidos teñen que ter unha organización seria, liderada coa que poder falar, tanto os cidadáns como as demais forzas políticas. Bueno, levar os experimentos que fai, que ademais non lle funcionan ben, de carácter obrigatorio aos demais, creo que non están nin na Constitución, nin é unha proposta razoable. Sí, unha pregunta moi breve, máis que como miembro del comité de dirección, como profesor. Hoy se ha aprobado el Banco Central Europeo una reducción en el precio del dinero. La noticia ha sido acogida por los medios de comunicación, con la mayor parte de los países con satisfacción, pero los españoles, los ciudadanos, van a notar en su bolsillo que ha bajado el precio del dinero. Vamos a ver, eso desde o punto de vista do estímulo á economía é algo positivo, eso quere decir que o diñeiro é barato. O problema que temos, que é un problema que non se resolve co prezo do diñeiro, é cando quen millor retribúe os cartos que teñen os cidadáns son os estados a través da emisión de débeda pública, non? Aquí o problema que temos da prima de risco... Pero hoy es el día más bajo, ¿eh? Normalmente se di que o problema da prima de risco que nos costa moito pagar o que pedimos prestado. Eso é verdade. É dicir, se se mantén nos niveis que está agora, aforramos nun ano 1.000 millóns de euros, que se di pronto, non? Pero ten unha segunda parte, que é que os aforradores que teñen diñeiro, lles costa moito pois financiar proxectos de investimento, porque teñen que acadar rentabilidades tan altas como as que paga a débeda pública, que ademais pois ten un nivel de seguridade pois máis elevado, non? Por lo tanto, que baixen os tipos de interés está ben desde a perspectiva do incentivo á economía, pero tamén é certo que ese non é o problema actual. O problema actual é que temos uns custos da débeda que fan pouco atractivo, pese a que o diñeiro este moi baixo, a cadar investimentos porque o sistema financiero non acaba de darlle crédito ás empresas e ás familias, non? Isto é o que hai que facer agora, é un dos problemas que tivo a economía española, que o saneamento do sistema financiero se retrasou moito, eso está prácticamente acadado, entre outras cousas porque Europa pois financiou parte deste saneamento, cos famosos 40.000 millóns de euros do rescate á banca, e agora o que hai que conseguir é que esta banca que xa está saneada, que fixo un esforzo moi importante no último ano de saneamento, aproveitando que o prezo dos cartos está baixo, pois dea liquidez, dea préstamos ás familias e ás empresas para efectivamente dinamizar a economía. Mentras a débeda pública este tan alta é complicado, pero esa é a vía, por tanto é unha noticia que non é mala para España, sino todo o contrario. Bueno, con esa noticia positiva nos quedamos. Señor Puy, muchísimas gracias por responder a nuestras preguntas y muy buenas noches. Moitas gracias a vostedes e boa noite. Hacemos una pequeña pausa y volvemos con el resto de la actualidad de la jornada. Hasta ahora mismo.